Moi boas compañeiras e compañeiros. Queda pouquísimo para as eleccións. As votacións do Mercadona, como sabedes, son o 15 de decembro. É evidente que logramos rachar ese medo, ese pánico que tiñamos en Mercadona. O clima laboral mellorou gracias á presenza da CIGA, xa dende o ano 2014, que tiñamos representación en minoría. Medramos e pretendemos seguir medrando. A CIGA está aquí, está para quedarse. Estou orgullosísima de todos estes compañeros, que me sinto arropadísima por eles. É importante que o vosso voto sexa contundente, que votedes con conciencia de clase, que votedes vota de CIGA. Avante CIGA! Para cantar veño eu coa pandeira da na man, a turuxa canta a min, que non se escoita emberrar, que non se escoita emberrar, que non se escoita emberrar. Coa pandeira da na man.